En vídeos anteriores analizamos a historia política de Roma, con tres formas de gobernar diferentes: a monarquía, a república e o imperio, e as conquistas feitas en cada período. Tamén estudamos a súa sociedade, a forma de vida na antigua Roma e as casas nas que vivían. Debemos centrarnos agora en moitos dos restos que nos deixaron. Veremos entón os edificios que construíron, as esculturas, pinturas e mosaicos. Tamén estudaremos a súa religión. Os romanos reproducían moitos daqueles esquemas arquitectónicos que tiñan os gregos, pero introducindo novos elementos, como por exemplo o arco, a bóveda, que é a sucesión de arcos, ou a cúpula, que é unha estrutura de media esfera coa que podían cubrir espazos enormes. Os romanos eran excelentes construtores, por iso moitos dos seus edificios chegaron ata nós. Tamén utilizaron novos materiais de construción, como o cemento e o formigón. O cemento era unha mestura de auga, cal e area volcánica, coa que os romanos ensamblaban os ladrillos, e o formigón era unha mestura de ese cemento con pedras, o que proporcionaba unha gran resistencia ás construcións. Os romanos integraron elementos construtivos de moitos povos, de etruscos, de gregos, de mesopotámicos, adaptándoos á súa propia personalidade e ás súas necesidades. Os seus edificios tiñan unha finalidade práctica. Buscaban facer edificios útiles para satisfacer as necesidades da poboación. En Roma construíronse edificios tanto relixiosos como civís. O templo foi o edificio relixioso principal, e a súa planta respondeu a dous modelos, o rectangular e o circular. O modelo rectangular foi o máis habitual. Era parecido ao grego. Diferenciábase en que o romano ten unha escalinata de entrada e o frontón non ten decoración, e nos laterais ten columnas adosadas ao muro. Vemos aquí imaxes de dous templos, o templo de Diana en Mérida e o templo romano en Vic. O modelo circular máis coñecido é o do Panteón de Agripa, en Roma, cuberto dunha grande cúpula. Outro exemplo pode ser o templo de Vesta, tamén en Roma. Os edificios civís foron moi variados. Había edificios que tiñan un carácter político ou económico, como podían ser a basílica, que era onde se levaban a cabo as transaccións comerciais e a administración de xustiza, ou a curia, que era onde se reunía o senado. Outros edificios estaban dedicados ao lecer, como podían ser as termas, onde homes e mulleres por separado tomaban baños de vapor, de auga quente ou fría. Tamén eran lugares de reunión social. As termas de Caracalla, en Roma, podían reunir a unhas 1600 persoas tomando baños ao mesmo tempo. O anfiteatro, de planta ovalada, onde se celebraban combates de gladiadores. O teatro, onde se representaban comedias e traxedias, seguían o modelo grego. O circo, que era un edificio para realizar as carreiras de carros, con forma elíptica. Os romanos tamén levantaron nas súas cidades monumentos conmemorativos, como columnas e arcos de triunfo, para recordar feitos importantes e grandes vitorias militares. Estes monumentos decorábanse con relevos que narraban as fazañas que rememoraban. Ademais, os romanos fixeron grandes obras de enxeñería, como as calzadas, que comunicaban todos os lugares do imperio con Roma, as pontes para atravesar ríos e os acueductos para transportar auga ás cidades. Mencionar tamén as letrinas. Eran lugares que se encontraban nas vías públicas, onde calquera que o necesitara podía entrar e facer uso. Eran un lugar no que unhas persoas se sentaban ao lado das outras para facer as súas necesidades. Compartían, polo tanto, conversación, olores e ruídos. A escultura romana tamén estivo moi influenciada pola grega clásica, e moitos palacios e lugares públicos estaban adornados con esculturas copiadas dos modelos gregos. Realizábanse en mármore ou en bronce, e tivo dúas manifestacións principais, o que era o retrato e o relevo histórico. O retrato presentaba un marcado realismo, en contraposición coa idealización que facían os gregos. E o relevo histórico fíxose para recordar feitos
políticos ou militares notables. Adoitaban colocarse en arcos do triunfo, como de Tito, ou en columnas conmemorativas, como a de Traxano. Unha enorme columna que se atopa en Roma, de 38 metros de altura, e esculpida nun relevo continuo que nos conta como se fose unha película a vitoria de Traxano sobre os dacios. Por último, os artistas romanos foron expertos na representación pictórica e na creación de mosaicos. A pintura e o mosaico formaban parte da vida cotiá dos romanos, que decoraban con eles os muros e os chans das súas vivendas. En canto á pintura, trátase dunha pintura ao fresco, con cores vivas e moi realista. Entre os temas máis representados abundan as paisaxes, escenas da vida cotiá ou escenas mitolóxicas. Os mosaicos están feitos con teselas que eran pequenas pezas de cores que se insertaban en xeso fresco, como se tratara dun puzzle. Representaban tamén temas moi variados, formas xeométricas, animais, loitas de gladiadores ou tamén escenas da vida cotiá. Outro aspecto importante a estudar da sociedade romana é a súa relixión. Nun principio, os romanos permitían aos povos que conquistaban que continuasen mantendo a súa relixión e asimilaban como propios as divindades que había nas provincias do imperio. Así, adoptaron os deuses gregos, aínda que cambiándolles os seus nomes. O único culto imposto era o culto ao emperador. A parte destes deuses oficiais de todo o Estado, aos que rendían un culto público, os romanos tiñan deuses de culto privado ou doméstico. Nos fogares, as familias dispoñían dun pequeno altar, e era o pai da familia o que dirixía o culto a 3 grupos de divindades: os deuses lares ou protectores do fogar, os deuses manes ou espíritus dos seus antepasados, e os deuses penates, que eran os que aseguraban o abastecemento alimentario do fogar. No século I despois de Cristo, Xesús de Nazaret predicou unha nova relixión, o cristianismo. Esta relixión proclama a existencia dun só Deus, a igualdade de todas as persoas e o amor aos demais. Por isto foi condeado a morte e crucificado. Tras a súa morte, a relixión foi difundida polos seus discípulos. As primeiras comunidades cristiás foron perseguidas, xa que non aceptaban o culto ao emperador e mesturaban nas súas igrexas a ricos e pobres, a romanos e bárbaros. Xa despois, no ano 313 despois de Cristo, Constantino concedeu a liberdade relixiosa polo que o cristianismo deixou de ser perseguido. No ano 380, Teodosio declara o cristianismo como a única relixión oficial do imperio. Con isto, chegamos ao final da historia do Imperio Romano, e con este vídeo damos por rematado o temario de primeiro da ESO. Espero que pasedes un bo fin de curso e, sobre todo, un bo verán.